Compás de espera na rede ferroviaria galega. Adif considera que a situación está normalizada e que os trens poderían circular, pero, de momento, Renfe non trasladou un comunicado oficial anunciando a restauración do servizo. Con todo, o propio presidente Rueda explicaba hoxe nun chío que Renfe lle avanzara que probablemente Vigo recuperaría o servizo esta fin de semana. Nos paneis informativos da estación olívica aparece operativo o tren de mañá a 6:34, mentres os pasaxeiros están cansos e desesperados. Eu me collero o viaxe perfectamente onte e non tive ningún problema e acabo de chegar aquí e entereime de que están cancelados todos. Esperando a ver que vai a pasar, se vou a poder volver mañá ou o luns en tren. En Galicia, a chegada da borrasca Marta fainos seguir estando moi pendentes dos ríos que cada día medran máis. O Miño, seu paso polo concello ourensán da pero xa tópase en vermello e os encoros están ao 85% de ocupación, 15 puntos por riba da media. No resto de España, a borrasca azouta con forza a varias comunidades do suroeste. As que están a levarse a peor parte son Andalucía e Extremadura. Milleiros de desaloxamentos, anegamentos ou rúas esnaquizadas son algunhas das incidencias. Nuns minutos detallámoslles algunhas máis. Este son segue a escoitarse nas aldeas de Maceda. Os felos volven tomar as rúas, mantendo intacto un ritual que se transmite de xeración en xeración. Non intre estaremos con eles nun dos entroidos máis tradicionais. Saúdos, que tal? Boas noites. O Adif afirma que non hai ningún problema na circulación ferroviaria por Galicia, pero Vigo segue incomunicada de momento. Si, Renfe non se pronuncia oficialmente e que o servizo volva mañá desta hora é unha incógnita. Na web, os billetes continúan bloqueados. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, hai unha noticia de última hora e que Renfe podería reanudarse a partir desta noite o tráfico ferroviario dende e cara á cidade olívica, malia que nestes momentos entran á páxina web da compañía pública, eses servizos aínda figuran como cancelados e non permiten tampouco a compra online. O mesmo acontece tamén nas pantallas de información, cancelados os trens para hoxe, tamén os primeiros trens para mañá, por exemplo, os que saen ás 6:34 para Coruña e tamén ás 8 da mañá tamén para a cidade de Herculina. En calquera caso, a última hora é que Renfe confirmaría que a partir desta noite se poderían retomar eses servizos. Isto poñería fin a unha situación, a unha interrupción nos servizos ferroviarios de case 72 horas que mantivo incomunicada a cidade olívica por condicións meteorolóxicas adversas. Esta mesma tarde, tanto a compañía pública como a Adif apuntaban a que se podería retomar a normalidade durante as vindeiras horas. Moitos pasaxeiros, en calquera caso, durante esta tarde, tamén durante as xornadas previas, tiveron que buscar alternativas acudindo, por exemplo, ás estacións de tren, que tiveron que reforzar esas rutas, por exemplo, coa capital de Galicia ou tamén coa Coruña. Tamén esta mesma mañá aquí na estación de Vigo se viviron momentos de tensión cando dúas pasaxeiras intentaron deter a saída dun autobús cara a Pontevedra logo de quedar sen billete. En calquera caso, desta hora, incertidume entre os pasaxeiros pola información que figura nas pantallas, tamén na páxina web. En calquera caso, a última hora é que a partir desta noite Renfe retoma os servizos ferroviarios en Vigo. Aínda que dende o Adif se dan por resoltas as incidencias que durante 3 días impediron a circulación, e malia que fontes de Renfe adiantaron que o servizo mesmo se podería repoñer na tarde deste sábado, o certo é que a estación de Vigo seguía baleira e os paneis informaban que o próximo tren non sairá ata 6:30 da mañá do domingo. Pero viaxe perfectamente onte e non tive ningún problema e acabo de chegar aquí e entereime de que están cancelados todos. Tiña pensado coller o tren esta mañán porque teño o abono, pero ao final vin que estaba todo cancelado ata o luns e pois nada, collín o bus ao final. O autobús xa que logo é por agora a única opción de transporte público viable para os milleiros de pasaxeiros afectados, xa que Renfe non ofreceu servizo por estrada alternativo. O aumento da demanda creou caos e tensións nas estacións. A primeira hora rexistraronse incidentes en Vigo xa que houbo pasaxeiros que quedaron sen praza nun autobús malia ter o billete comprado e impediron a saída dun coche ata que interviu a policía. Un aumento da demanda que obrigou ás empresas de liña regular a reforzar a frota de vehículos. Tiven que buscarme a vida. Vin aquí, Monbus sí que puxo bus extras
entón podo volver a miña casa. Sei de xente que non poido, eles pagaban e non lle daba o billete. Os convois de mercadorías con orixe ou destino Vigo tampouco circularon este sábado. Agárdase que mañá xa volva a normalidade, unha vez que o responsable da infraestrutura confirma que xa se pode restablecer o tráfico ferroviario. José Ramón Gómez Besteiro, líder do PSDG, xustifica os cortes na rede ferroviaria galega por motivos de seguridade. Fixo dende a Fonsagrada, onde tamén lle pediu a Xunta a colaboración pro transporte de viaxeiros por estrada. Bueno, a suspensión dos trens basease fundamentalmente en razóns de seguridade e ante a seguridade que é o primeiro é o que hai que respetar, non? As vías alternativas se fan de dúas maneiras, a través do que ofrece o propio servicio o administrador de infraestructuras ferroviarias, Adif, pero tamén hai que ter en conta que a Xunta de Galicia ten que complementar esos servicios. Mentres, Alfonso Rueda lembra que a Xunta xa reforzou estes días as comunicacións por autobús. Nunha mensaxe a través das súas redes sociais, Rueda explica que falou co presidente de Renfe. Di que entende a prudencia, pero lamenta a falta de comunicación do goberno coa Xunta. O presidente agardaba que os servizos de tren se retomen, tal e como lle confirmou Renfe, esta mesma fin de semana. Pídelle ao Ministerio que teña en consideración a Galicia e traballe de xeito coordinado coa Xunta. Cataluña debe xestionar os rodalíes, é o que asegura o secretario xeral de Junts, Jordi Turull, exíxelle a Sánchez a dimisión do ministro Óscar Puente pola situación caótica que tanto está a afectar os usuarios dos trens de cercanías. Ja n'hi ha prou de tanta deixadesa, ja n'hi ha prou de tanta incompetència, ja n'hi ha prou de tanta desinformació que afecta tant a la mobilitat, a la vida, a la seguretat dels ciutadans, no? Varios milleiros de persoas manifestáronse esta tarde en Barcelona por un servizo de rodalíes seguro. Foron unhas 3.000 persoas, segundo a Garda Urbana. Protestan pola degradación do servizo de rodalíes e para reclamar a Renfe, a DIF e as administracións públicas que garantan un transporte ferroviario digno. O mércores podería comezar unha folga indefinida de autobuses na provincia da Coruña. Este luns volven reunirse os representantes sindicais e a patronal do transporte de viaxeiros por estrada, despois de que os traballadores rexeitasen o preacordo para un novo convenio subscrito coa patronal. Se na xuntanza non sacadan as melloras requeridas en materia salarial e laboral, os traballadores iniciarán o mércores un paro de carácter indefinido. No tempo é a quenda de Marta, unha nova borrasca que deixará algo de pegada, sobre todo no mar. Dicimos algo porque non vai afectar a Galicia como os últimos temporais, pero o ceo continuará cuberto e seguirá chovendo. O que mantén o foco posto nos ríos. Alejandro Álvarez. Sí, o certo é que esta borrasca Marta sí que descargou con certa intensidade esta tarde, sobre todo aquí nesta comarca de Compostela e tamén na comarca do Barbanzar. Esta hora os maiores acumulados de auga atopámolos en Ribadumia con 58 litros por metro cadrado. Agora toca ver que pegada deixa isto nos ríos. Nestes momentos hai 13 baixo especial vixiancia, algúns deles, por exemplo, este río Tambre, o seu paso polo concello de Oroso, tamén o Sar, o seu paso polo concello de Ames, tamén o Lérez na cidade de Pontevedra ou o río Miño ao seu paso pola cidade de Ourense, tamén no concello da Peroxa. Precisamente hai varios puntos críticos nestes momentos. De última hora, a estación de Bertamiráns por onde pasa o río Sar acadou esta tarde o nivel vermello e tamén no concello da Peroxa o río Miño segue en nivel tamén vermello, pero con tendencia xa descendente. Precipitacións que tamén deixan algunhas incidencias, por exemplo, nos concellos de Boborás, Punxín, San Amaro, Encenlle. Pídese á poboación non consumir auga da traída municipal, xa que sae turbia a causa das intensas chuvias. Os caudais dos ríos da demarcación Miño-Sil manteñen unha situación estable ou mesmo descendente, como o do Avia en Ribadavia ou o do Arnoia en Baños de Molgas. Só un dos 19 puntos baixo aviso hidrolóxico mantén o nivel vermello da alerta e o curso do Miño ao seu paso pola Peroxa. Nesta demarcación os encoros están ao 85% de ocupación, 15 puntos por riba da media. No conxunto de Galicia, o plan Inungal activado desde o 20 de xaneiro en fase de preemerxencia mantén baixo vixilancia 13 ríos, 4 menos ca onte. O río, a verdade que está moi crecido, é un espectáculo velo, a verdade que hai moito tempo xa que non se mira unha crecida deste tipo. As previsións creo que son de seguir chovendo e, polo tanto, o río seguramente pois crecerá todavía máis.
A breve tregua que deu a chuvia pola mañá. Ti sabes o que é isto, despois de non sei canto, isto era horrible, unha ruína. Para andar está moi bien. Rematou coa entrada da borrasca Marta, que deixou refachos de vento superiores aos 100 km por hora en Manzaneda ou Malpica e, de novo, moita chuvia. Se va una e viene outra, é que non se ve fin. Abrir a ventá pola mañán e non ver o sol e todos os días ca chuvia con mal tempo é un pouco decepcionante. Pero estamos en Galicia. Dicen que vai vir outro borrasca, non? O que non sei cando. A Axencia Estatal de Meteoroloxía mantén as rías baixas en aviso laranxa por temporal marítimo. O nivel é amarelo na costa da provincia coruñesa. E fíxense no vento que azoutaba a estación de esquí de Manzaneda. A pesar de amencer cuberta de neve, precisamente este forte vento fixo que as instalacións tiveran que permanecer pechadas hoxe. Parecía que ia ser un bo día para esquiar, pero finalmente as condicións meteorolóxicas non foron as máis favorables. O impacto sucesivo de borrascas afecta de cheo o noso sector primario. O 80% do berberecho da ría de Noia, na zona de Marisqueo a pé, morreu pola baixa da salinidade. No Salnés, os cultivos da ribeira quedaron anegados e xa non teñen proveito. A chuvia caída sen pausa durante semanas fixo que a salinidade das augas en distintas zonas de Marisqueo da ría de Noia sexa prácticamente nula. Un ano máis o berberecho é o primeiro que sofre as consecuencias. Nos bancos de Marisqueo a pé, do Concheiro e dos lagos de Boa, o 80% está morto. As perspectivas para agora son malas e posiblemente para o ano que ven tamén. Todos os anos morre o marisco no mes de xaneiro, no mes de cando veñen as riadas, ou habrá que quitalo antes, porque senón todos os anos a facer a mesma cousa, todos os anos equivocándonos, todos os anos sin quedar sin produto, todos os anos sin vender, todos os anos sin ingresos. Hai 3 anos que pasou o mesmo. A ameixa de momento resiste mellor e as últimas mostraxes cifran a mortaldade entre o 10 e o 20%, pero aínda segue chovendo e os ríos volven ir por fora. O Umia negou os cultivos que había na ribeira, dentro e fora dos invernadoiros. Aquí tiña 24.000 lechugas, tuvo un día inteiro 1 metro de agua en riba delas, está toda perdida. Ademais, os refachos de vento levantaron os invernadoiros da sementeira que se tiña que facer nas próximas semanas, como os pementos de Padrón. Que voaron plásticos, un invernadoiro aquí dun socio tamén que pois estaba o plástico recién posto e colleu, debe de ser un tornado que colleu, pois aplastou directamente. Á espera de que escampe e se poidan arranxar as instalacións, os danos son xa cuantiosos. E a demora nos cultivos terá consecuencias para moitos horticultores. E da xestión dos encoros de titularidade autonómica fixo balanza a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez. Dende Caldas de Reis, os técnicos realizaron a avaliación correspondente da presa xunto co director de Augas de Galicia. Coas chuvias abondosas das últimas semanas, a conselleira destacou os numerosos controis digitalizados e monitorizados e as auditorías en profundidade que se están a realizar nos 29 encoros autonómicos. Fanse auditorías máis en profundidade para evaluar cal é a situación. E desas auditorías pois hai unhas fichas técnicas e despois un orzamento que en este caso por parte da Xunta de Galicia durante o ano 2025 e 2026 chega a 4,6 millóns de euros. A borrasca Marta non aterrou só en Galicia. Outras 9 autonomías, ademais de Ceuta, están desta hora en aviso polo temporal. Andalucía e Extremadura seguen a ser as comunidades que están a sufrir a peor parte. A nova borrasca que afecta a España, con chuvia, vento, neve e ondas, incide como a anterior, sobre todo no suroeste da península. Andalucía, nunha situación especialmente delicada, extrema a vixilancia de ríos e encoros. Tenemos todos los acuíferos, especialmente de la zona occidental de Andalucía, absolutamente colmados. Tenemos todas las tierras mojadas y tenemos todos los ríos de esa zona por encima de su canal, digamos, de su métrica de normalidad. Na tarde deste sábado desaloxaron un cento de persoas en San Martín del Tesorillo, en Cádiz, como medida preventiva. Súmanse os arredor de 11.000 evacuados ao paso da borrasca anterior. Entre eles os veciños de Grazalema, que segue deserta mentres os expertos determinan a situación do subsolo. A mí ayer me dijeron que esto iba a ser para largo, que no iba a ser una semana o dos, que podía ser para más.
A auga corre tamén polas rúas de outras localidades como Ubrique, onde os veciños se afanan por encauzalas para que non sigan entrando nas casas. Todos los pueblos vecinos están mandando lo que más hace falta ahora mismo, que es ropa impermeable y botas. A vicepresidenta primeira do Goberno estivo na provincia de Sevilla coñecendo a situación. Hai máis de 10.000 personas, máis de 10.000 funcionarios e agentes de la Administración General del Estado que están prestando auxilio a esta emergencia. Seguiremos poniendo todos los medios que se nos reclamen por parte de la Junta de Andalucía para intentar ayudar a los vecinos y sobre todo prevenir males mayores. Outra comunidade especialmente afectada polas precipitacións é Extremadura, onde a nova borrasca, Marta, tamén está facendo fincapé. No norte de Cáceres prognostícanse acumulados de 80 litros por metro cadrado en 12 horas. A enchente dos ríos xa obrigara a evacuar das súas casas un milleiro de persoas os últimos días, e agora Marta pon en preaviso de desaloxo novas poboacións. A situación tamén é complicada nas dúas Castelas, en zonas de Madrid e nas Baleares. O Goberno de Castela e León mantén activados os plans de protección civil ante o risco de inundacións nas provincias en situación 1. Tamén se reforzou a vixilancia en Zamora. Activouse o nivel 2, intensificando o seguimento de ríos e encoros tras o aumento dos caudais. Pero non só afectan as chuvias intensas. Estas son imaxes de Zamora. A neve afecta a 30 estradas secundarias en toda a península, complicando a circulación e deixando intransitables 10 vías, a maioría en Castela e León. En esta situación, un condutor dunha máquina quitaneves, un home duns 40 anos, faleceu nunha saída de vía. A máquina quitaneves caeu uns 20 metros pola ladeira no Porto El Pico, en Ávila. En Castela-A Mancha emitiuse este sábado unha mensaxe esalert por risco de inundacións nas localidades bañadas polos ríos Bullaque e Guadiana na provincia de Cidade Real. Elevamos el nivel precisamente de alerta a nivel 1, que significa que ya ponemos a disposición de todas las administraciones los recursos de los que dispone la Junta. A Confederación Hidrográfica do Texo mantén activo os avisos de nivel vermello por risco de rebordamento en varios puntos do río Jarama. Precisamente esta é a imaxe que ofrece o Texo na súa desembocadura en Lisboa e os estragos causados pola borrasca Marta na costa da Caparica. Este sábado o temporal deixou unha nova vítima en Portugal. Un bombeiro foi arrastrado pola corrente en Campomayor, na fronteira con Badaxoz. Con el son xa 7 vítimas as consecuencias das borrascas. Máis de 1.100 persoas foron evacuadas das súas casas polas inundacións e corrementos de terras. E a marxe do tempo, hoxe é xornada de reflexión en Portugal, nunhas eleccións moi marcadas polos estragos dos temporais que obrigaron os candidatos a mudar os actos de campaña polas visitas a localidades afectadas. Brais Suárez. Chegaban como unha das eleccións máis disputadas en toda a democracia portuguesa, con moitísima expectación, pero as inundacións e temporais que están alagarando todo Portugal eclipsaron tamén a cita de mañá e, sobre todo, sementan dúbidas sobre a participación. Por exemplo, nas últimas presidenciais, en plena pandemia, a abstención foi de récord, pero na primeira volta, hai 3 semanas, a polarización levou ás urnas máis xente que nos últimos 20 anos. Estes días foron como unha proba do algodón para os candidatos. O socialista Antonio José Seguro amosouse consensual e moderado cun perfil baixo. O seu rival, o ultradereitista André Ventura, engadiu confusión ao caos e pediu adiar as eleccións. Finalmente, haberá 3 municipios e varias parroquias que votarán unha semana máis tarde. Porén, a vantaxe do socialista nas sondaxes é tan ampla que todo apunta a que mañá se confirmará a súa vitoria. E onde remata tamén a xornada de reflexión é en Aragón. Os candidatos xa desconectan logo de 15 días frenéticos. Faltan só unhas horas para que abran os colexios electorais e mañá poidan votar máis dun millón de aragoneses. Marcos Sueiro. Poucas horas, como dis David, para que os aragoneses comecen a votar para elixir as súas cortes. Case esgotada a xornada de reflexión, queda a ver como responde mañá a cidadanía. De momento, todos os candidatos coinciden en facer un chamamento para que a xente vai a votar.
Esta mañá, por exemplo, o presidente e candidato do Partido Popular aquí en Aragón, Jorge Azcón, invitaba os cidadáns a implicarse. Visitaba, por certo, a Basílica do Pilar e o resto do día pasouno con familia e con amigos. Tamén Pilar Alegría, exministra candidata do Partido Socialista, aproveitou para ir ao seu pobo, ver a familia e mercar libros. Iso dixo. A estampa foi similar co resto de candidatos. Pois ben, detrás destes rituais democráticos e tamén necesarios, hai propostas e consecuencias que repercuten na vida de todos. Imos coñecer algunhas das claves. Como xa sucedeu en Extremadura e cumprindo mesmo que o PP lle reclama a Pedro Sánchez ante a prórroga dos presupostos, Jorge Azcón convocou eleccións anticipadas ao non poder aprobar os orzamentos. Tamén será en clave nacional a candidata do PSOE, Pilar Alegría, será a primeira das exministras de Sánchez que deixan o goberno para aspirar a unha presidencia autonómica. A exvoceira do Executivo Central medirá o desgaste socialista tras os casos de corrupción que asolaron as súas filas. A vitoria do PP é clara en todas as enquisas, pero tamén todas apuntan a que Azcón necesitará pactos para gobernar. A maioría absoluta, nunca acadada nunhas eleccións de Aragón, sitúase nos 34 escanos. Todas las encuestas que estamos conociendo en la actualidad dicen algo que es absolutamente diferencial. Y es que por primera vez en la historia de Aragón el Partido Popular va a sumar más representación que todos los partidos de izquierda juntos. Se se cumpren os pronósticos, o PSOE encamiñaríase a un novo batacazo e o gran beneficiado sería Vox. Y sobre las encuestas, yo les voy a decir algo. Yo lógicamente las leo y las miro como todo ciudadano, pero la verdadera encuesta es el 8 de febrero. Llevamos ya 40 años de bipartidismo estafador que habla de una supuesta gestión, de una supuesta mejora de los servicios sociales, pero la consecuencia de donde estamos ahora es quién nos ha gobernado. A fragmentación das forzas á esquerda do PSOE que non conseguiron concorrer nunha candidatura única poderían deixar sen representación a Podemos. O resultado que saia das eleccións deberá dar resposta ás demandas do pobo aragonés. A vivenda, a despoboación e a sanidade son os grandes retos que abordan tanto a sociedade como os candidatos. Reunión en Caracas entre o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero e a presidenta encargada de Venezuela, Delcy Rodríguez. O expresidente socialista foi recibido a pasada noite no Palacio de Miraflores, onde aproveitou a ocasión para amosar o seu apoio á lei de amnistía dos presos políticos. El mesmo participará na comisión que redacta o proxecto de lei. En Venezuela, os presos políticos, uns 700, segundo as ONGs, serán liberados a semana que ven. Sairán da cadea o mesmo día no que se aprobe a lei de amnistía, impulsada a instancias dos Estados Unidos, e que esta semana superou xa o primeiro trámite na Asamblea Nacional. O expresidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, leva anos actuando como mediador nese país. O Comando Sur das Forzas Armadas estadounidenses bombardeou unha embarcación, aí o están a ver, supostamente operada por organizacións terroristas. O buque navegaba polo Pacífico nunha coñecida ruta do tráfico ilegal de droga. Segundo o comando, nesta operación morreron 2 narcoterroristas. Esta ofensiva está dentro da misión Lanza del Sur, na que polo menos 119 persoas, supostos narcotraficantes, faleceron dende o verán do ano pasado. Un ataque suicida nunha mesquita na comunidade xiita en Pakistán deixa polo menos 31 mortos e 169 feridos. O atentado tivo lugar no sur da capital, cando o autor foi interceptado polos gardas de seguridade e fixo denotar o chaleco explosivo. O Estado Islámico asumiu a responsabilidade deste ataque, o máis letal registrado no país despois do atentado contra o Hotel Marriott en 2008. A explosión produciuse ademais nun momento de máxima afluencia, xa que o templo estaba cheo de fieis pola oración. E ataque ruso a Ucraína. Segundo Zelensky, as forzas rusas empregaron máis de 400 drons e uns 40 misís dirixidos principalmente contra o sector eléctrico. Uns ataques que deixan sen suministración a varias rexións nun momento no que o frío con temperaturas de ata 6 graus baixo cero marca a vida dos ucraínos. Ante estes ataques ás infraestructuras enerxéticas, Zelensky pide apoio aos seus socios internacionais, mentres Estados Unidos dalle a Ucraína e a Rusia un prazo ata xuño para acadar un acordo que poña fin a unha guerra que xa se achega aos 4 anos. A líder do BNG, Ana Pontón, falou hoxe do risco que supón para os produtores galegos o acordo de Mercosur. Nunha visita a unha explotación gandeira en Sarria, a portavoz do BNG insistiu en que os nacionalistas non apoian este acordo que provoca, dixo, unha situación de indefensión pro sector agrogandeiro. Pontón falou de competencia desleal.
a importación de un volume moi importante de carne, que ademais se produce en unhas condicións moi diferentes, tanto desde o punto de vista sanitario como desde a súa produción social moi diferente a nosa, e isto que supón unha competencia desleal para todo o noso sector de produción de carne, e entendemos a preocupación que teñen os gandeiros e as gandeiras. E atopan o corpo sen vida do octoxenario desaparecido hai 3 días en Noceda do Bierzo, en León. O home vivía en Arteixo, onde a familia denunciou a súa desaparición. A Garda Civil atopou o corpo a 1 kilómetro de onde deixara o coche. Os axentes investigan as causas da morte. E as chuvias sen tregua tamén teñen consecuencias sobre o ánimo e os proxectos de ocio da xente. Cansos como estamos do mal tempo, buscamos escapadas que nos traian unha raiola de sol. Sí, os que poden precisamente viaxan nestas semanas a destinos calorosos. Os que aínda non teñen libre, como a nós, polo menos planifican e reservan as vacacións de verán. Entre borrasca e borrasca entramos no Nadal e metémonos no Entroido. E aínda que nos resistimos a que este tempo nos encerre na casa e seguimos indo á praia coa expectativa de que abra un claro, despois de tantas semanas hai que buscarlle solución, aínda que sexa a medio prazo. Os galegos cada vez que estamos nesta época do ano buscamos o sol con desesperación. É o que máis nos apetece ir a un sitio onde non chova. Os destinos máis buscados sempre Canarias nesta época, Cabo Verde ou Caribe. Últimamente vemos que hai unha tendencia tamén cara aos cruceiros polo Caribe, non só a estancia pura, sino unha estancia nun barquiño. Afortunados aqueles que o poden facer nesta época, con menos turistas, ofertas diferentes e mellores prezos. Viaxando nos meses de fora de temporada, comparando, por exemplo, con Semana Santa, pode ser unha reducción do 50% do precio. Os que teñen que agardar aínda uns meses o que fan nesta hora é ir organizando a viaxe para que se faga máis curta a espera. A venta anticipada cada vez antes, esta temporada creo que empezou sobre novembro, máis ou menos, a venta xa para o verán. Entón, agora mesmo xa hai moitas reservas, pero sigue sendo un bon momento para reservar. Durante o mes de febreiro, normalmente, xaneiro-febreiro, é cando se consiguen os mellores prezos para verán. Garanten así poder escoller destino mentres hai moita oferta, elixir os hotéis sen restricción de datas e sentir que esa viaxe xa reservada vai enxugar ben todas as molladuras deste inverno. Febreiro, tempo de cocidos, de comida quente. En Anxeriz, Tordoia, este mediodía celebraron as súas xa tradicionais xornadas adicadas ao grelo, un manxar que cultivan nesa comarca. Unhas 400 persoas participaron este mediodía nesta cita que exalta esta verdura. E xa van 14 anos en pizza, en empanada, o estilo tradicional. Todo o menú xirou arredor, por suposto, do grelo. En a Fonsagrada, a chegada do Entroido ven marcada pola celebración da súa famosa Feira do Butelo nesta fin de semana. Máis de 20.000 kilos de botelos a uns 13 euros o kilo agardan os que visiten esta fin de semana a Fonsagrada. É típico hora do carnaval para o cocido, acompañado con unhas pataquiñas e un lacón, soa, touciño, ao final faz un plato moi bon, a verdade que... O botelo ya androlla. O botelo ya androlla. Hai xente que se define un pouquiño máis pola androlla porque é carne magro, sin a costela, e despois si que hai xente que prefire o botelo. Este embutido propio da montaña luguesa elabórase seguindo un proceso tradicional. O butelo de Fonsagrada é un produto que se basa en unhas cores moi simples: costela, pelexos e adobo. E, a tripa. É solo eso. É un produto básico da terra e que, como xa dixen, moi representativo de Fonsagrada. A feira, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, cumpre 29 anos sendo un escaparate para os produtores de botelo e para outros artesáns. A nivel de gastronómico, desde comprar unhas anchoas, a comprar chocolate, a comprar unha navalla, a comprar un cesto, a comprar roupa feita a man para un neno, a comprar o pastel de Fonsagrada, que é o postre millor que se pode comer despois dun bon cocido, non? Están previstas atraccións para os nenos e actuacións musicais.
Xornada especial de deportes e inclusión a que hoxe se vive en Lugo, no partido do Breogán. O equipo lucense de baloncesto participa nunha iniciativa inclusiva con persoas con trastorno do espectro autista. Enmárcase dentro da acción Baloncesto para Todos, que promove a Liga Endesa. O obxectivo é facilitar a estas persoas poder gozar do encontro dun xeito tranquilo e, sobre todo, que estean cómodos. Nos decidimos ademais poñer en valor a unha das asociacións lucenses que traballa arreo e ademais moito co clube e coa fundación, que é Raiolas, e vamos ter un grupiño de nenos e dúas persoas da asociación que os acompañan. Como ti ben decías, é realmente unha xornada onde estén cómodos, que estén a gusto, que disfruten do que supón todo o breoganismo, sobre todo aquí en Lugo. É unha inclusión, ter sentimento de pertenza dun colectivo, dun grupo, de poder traballar habilidades tamén, co proxecto Persoas, que traballamos tamén habilidades motoras, sociais. Estaría fantástico que pudiéramos acudir a todas, porque oye, nunca sabes lo que te va a gustar si no tienes la posibilidad de ir a ello. Y hace tiempo que no veo uno. Sí, tengo que usar estos cascos. E os felos percorren as aldeas de Maceda coas súas trasnadas. A filosofía deste personaxe é saír cando lle dá gana, mantendo ese espírito transgresor que se remonta aos anos 50 e 60. A emoción entra na veciñanza que os agardaba con comida e bebida na súa cita especial coa tradición. Moitos felos veteranos, pero tamén as novas xeracións de homes e mulleres, están implicados desde ben pequeniños coa súa festa das festas. Moitas trasnadas recibidas con agrado, pero das que non se libra nin a veciñanza nin os visitantes. Esta máscara de sorriso coroada pola ilustración dun animal ou ave representativa da serra de San Mamede ten como misión facer sorrir os veciños, rompendo así a monotonía das aldeas. Fíjate si ni anso, O sea, hai un treito aínda, pero claro, vese que é un entruido como moito máis autóctono daqui. O que nos encanta é como conseguiron volver a ter o entroido nunha aldea moi pequena, que está toda outra vez chea de xente nova, que seguro que os veciños agradecen un montón volver a recuperar a festa. Hai 2-3 anos que ven masificándose, e viva Carguizoi, estamos moi contentos co público, además moita xente, pero toda moi boa porque respetan a contorno. Toros Campón, maravilloso, este tempo é unha maravilla. Vai un poquinho frío, tamén estamos no inverno, temos a neve ali, que carai. O grupo Torre de Núñez despediu hoxe o seu fundador, o empresario lucense Manuel Núñez, que faleceu aos 91 anos. Fundou hai 60 anos, xunto a súa muller, o grupo Torre de Núñez, especializado na elaboración de produtos cárnicos. Unha empresa que se converteu en referente non só en Galicia, senón tamén a nivel nacional e internacional.